Ribeira vivirá a súa 13ª velada de boxeo. O sábado poderase desfrutar de 8 combates e haberá representación local da man de Juan Antonio e Mauro Enguix. O pabillón Torres Colomer vibrará unha vez máis co boxeo ao acoller a 13ª velada Cidade de Ribeira. O campeonato organizado pola Escola de Boxeo El Canario desenvolverase este sábado día 29 e contará con diferentes partes. A empezar a las 11 de la mañana, ¿no? Sí. Con un campeonato galego de formas de boxeo en edad escolar y de diversidad funcional. Llegarán participantes de toda Galicia para este tipo de campeonato a esta hora y entre edades comprendidas entre los 6 y los 16, ¿no? Pues desde aquí ya desde el Concello y como miembro del equipo de gobierno pues le damos ya también la bienvenida a todos y todas las participantes. Y después lo que es velada en sí, ¿no? Empezará sobre las 7 de la tarde, habrá 8 combates. Nos que participarán 2 boxadores del Canario, Juan Antonio en menos de 60 kilos e Mauro Enguix en menos de 62. Mauro, que xa leva 4 combates. Sí, 4. Leva 4 combates xa. Este é o quinto. Este vai ser o seu quinto combate. É un rapaz que o fai moi ben, que pode chegar moi alto. Bueno, moi comprometido, ven entrenar todos os días. É o que se busca, non? Un pouquiño de disciplina. Temos a Juan Antonio tamén, que vai facer o seu terceiro combate. É un rapaz tamén que mellorou moito, que vai no facendo moi ben, pero bueno, no boxeo o que tes que facer é facer moitos combates para poder soltarte, porque non é o mismo estar entrenando nunha sala que subirte ao ring. A xornada arrancará co Campeonato Galego de Formas en Idade Escolar e Diversidade Funcional. Que se comprende de 4 formas. Aí non hai combates, sombra, comba, manoplas, saco. Veñen rapaces desde os 6 anos. Tamén temos os de diversidade funcional. Do noso club van a participar sobre 20 rapaces, máis ou menos, e despois levamos a 4 membros de ámbar, que tamén estamos dando boxeo en ámbar desde xa fai polo menos casi tantos anos como ten o club, 10 anos ou así, e levamos a 4 membros de ámbar tamén a participar en diversidade funcional. A entrada a esta proba será gratuita e pola tarde será quendada a velada que comezará ás 7 da tarde. A entrada farase media hora antes das 7. Poden adquirir as entradas tanto na sala da Escola de Boxeo na calle Carlos Casares aquí en Ribeira ou no Bar Tenerife en Carreira. Son a 10 euros todas e incluso o mismo día pois a 10 euros tamén ali no pabillón Torres Colomer. Nada, son 8 combates, veñen membros tamén clubes de toda Galicia. Un combate femenino, iba a competir unha rapaza do club, pero ao final non pode por temas personales, entonces ao final traemos a un combate femenino igualmente, pero de outros clubes, unha é de Vigo e outra é de Coruña. Agradeceu o apoio de todos os colaboradores e animou a veciñanza a acudir a esta cita, que xa é tradicional no Concello ribeirense. Tamén se entregarán 2 placas homenaxe a Scooby e Rubén Rial, 2 membros do club que sempre están dispostos a botar unha man cando é preciso.